tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Raíña por un día. O xuicera da abella debe estar a piques de chegar. Ten que estar todo perfecto. A temperatura da colmea, o néctar para recibilo, o pole de lirio que lle gusta. Oh, non! Señorita Cassandra! Non hai ninguén. Vou ignorar o protocolo e vou eu mesma. Só me vai levar 5 minutos. Ah, sí, aí hai algúns. Tiñame que pasar isto. Axuda! Pode moir alguén? Non, que contrariedade. Non te atrevas. Apártate, cousa noxenta. Dixen que non te atrevas. E ven nos visitar o xuíz Cera da Abella, sabes, luz divina? Ben, imaginemos que xa é a raíña. Moi ben, son a raíña. Gustalle a miña coroa? Ai. A ver, que farías antes da chegada do xuíz? Xa o sei, diríalle que me fixese unha coroa con moitas flores bonitas. Ai, non, dixenche 100 de veces. Tes que comprobar que na colmea todo... Acabaste de limpar as celas de pol. Sí, señorita Cassandra. Perfecto. Daquela... Non sabe limpar unha cela. Mire que desfeita. Xa estou indo, xuíz. Luz divina, o único que tes que facer é ensaiar a danza da raíña. Maxestade, bos días. Maxestade, Maxestade... Xuíz Cera da Abella. Teña a bondade de dicirme onde está a raíña. Aquí? Pois estaba aquí. Maya, Willy, viste a raíña? Estaba aquí hai un momento. Estáme dicindo que a raíña desapareceu. Oh, non, isto é un desastre. É un escándalo. É inaceptable. Temos que atopar unha solución e axiña. Só hai que agardar, seguro que vai volver de seguida. Isto é o que hai que facer. Que Luz Divina ocupe un lugar da raíña. Non está preparada. É demasiado nova, é inmatura. Prepare a vostede. A fin e ao cabo é unha futura raíña. E xa coñece a regra. Non hai colmea sen raíña. Ademais, hai pouca actividade na colmea. Nin sequera hai pole de lirio para recibirme. Que traean a nova raíña. Pero, señorita Cassandra... Ui, é verdade! De veras vou ser a raíña! Estupendo! Estou emocionada! Creía que ia ter que agardar eternamente! Isto é enorme! Que a nova raíña se afaga ao seu posto. Despois volverei para ver como van as cousas. E agora despídome de todos. Teño que ir informar o Consello de Abellas. Isto é realmente enorme! Canto me vou divertir aquí!
Así vas a cougar. Teño que dicir que esta é unha planta moi pegañosa. Buscámola por toda a colmea, señorita Cassandra, pero nin rastro da raíña. Témola que ir buscar fora. Willy! Willy! Noméote primeiro acompañante da raíña. A partir de agora é o meu servidor exclusivo. Mala sorte. Vou ir eu só. Teño que atopar a raíña. Willy! Aquí! Xa! Boa sorte, Maya. Maya, que? Atopáchela. Sinto, mirei en todos os sitios. Pensei que se cadra xa volverá a colmea. Maya! Esta raíña non é tan mala como pensábamos. Xogamos a moitas cousas. Todo un día na colmea sen traballar. Daste de conta? Que? Non se fixo traballo ningún na colmea. Por fin! Estou esfameada, Willy! Xa que tamén é o meu catador, vas probar esta xelea nova. Deliciosa. Non a cataches ben, Willy! Quizais se proba unha cantidade un pouquiño máis grande. Non! Ai! Traime outra xerra! Inmediatamente! Luz divina, non deberías... Agora son Maxestade Luz Divina. Maxestade Luz divina. Non debes tragar a xelea desa maneira. Non vai haber suficiente para as larvas. Ai, vaya, xa empezan os problemas. Xa pensaremos mañá niso, de acordo? Miña pobre colmea. Espero que todo vaia ben sen min. ¡Antenas! ¡Antenas! Maxestade, estánse esgotando as reservas da colmea. Ten que mandar as abellas a traballar. É verdade, non hai reservas de pole para hoxe. Vai haber que racionalas. ¿Racionalas? Queres dicir que imos comer menos? Maxestade! Maxestade! Quéreme escoitar, por favor. Ai, que? Outra vez? ¡Antena! Non estou xogando, é que non o ves. Ai... Maxestade, temos un problema. Non temos comida dabondo. A festa de onte reduciu moito as reservas. Ben, pois saberá que repoñer o que se comeu e xa está. Sí, pero os obreiros xa non van traballar. Ai, traballar, sempre traballo, traballo, traballo. Quero que o meu sexa un reinado de diversión e de festas. Ai, pero... Déixeme en paz, non ten graza. Quero me divertir. Ai... Quedade con Luz divina e evitade que faga máis parvadas. Vou poñer un pouco de orde na colmea. Oh, Maya, Willy, sabedes bailar? Encántame. Onde non buscamos a raíña? Fun ás enredadeiras, ao campo de margaridas. Maya, non fales máis de flores. As miñas tripas non paran de facer ruído cando penso que axiña imos quedar sen comida na colmea. Ai, todo isto por culpa do xuiz. Hai pouca actividade na colmea. Nin sequera hai un pouco de pole de lirio. Claro, iso é, o pole de lirio. Se non había ningún para a visita do xuíza porque alguén esqueceu traelo e a raíña debeu ir coller un pouco. Encárgate de Luz divina e eu vou pola raíña. Maxestade! Maxestade!
Maxestade! Axuda! Estou aquí! Oh, non, Maxestade está ben. Ben, tiven días mellores, pero estou ben. Oh, cuidado, é pegañosa. Agarre-o con forza, Maxestade. Grazas, Maia. Vamos, temos que volver á colmea. Unha raíña nova ocupou o seu lugar. Que? Oh, Maxestade, volveu sa e a salvo, por fin. Que está pasando aquí? Volvín para ver como está facendo e que vexo. Obreiros voando en todas as direccións, grilandas frívolas colgadas e, para rematar o conto, dixéronme que se esgotaron as reservas. Dixenlle que non estaba preparada. Oh, Maxestade, está aquí. Xuicera da Bella, grazas por sustituirme tan rapidamente. Precisamente estaba explicando a esta nova aprendiz que hai que mellorar a súa educación. Ai. Perténcelle. Non sabía que ser raíña era tan complicado. Ben, Maxestade, podía preparar vostede. Oh, claro, querida. Agarde, Maxestade, son o catador real. Pode comer. Xelea con sabor a violeta para unha raíña perfecta.